Sanxenxo estuda a creación dun aparcadoiro disuasorio con autobuses lanzadeira. É un dos titulares que deixa o almorzo informativo que organizou esta mañá o alcalde da vila, coincidindo co primeiro ano da súa reelección. O rexedor fixo balance dos proxectos xa rematados e doutros que están en proceso, como son o do mercado de abastos ou a creación dunha plataforma única en Silgar. Que tal, saúdos? Telmo Martín avanza que este será un mandato así e todo cun forte impulso aos servizos sociais. De contado ampliamos antes outras novas. Os senadores do Partido Popular conseguiron introducir unha emenda a unha iniciativa presentada polo Grupo Plural no que se integra o BNG para solicitar a declaración de zona catastrófica nas Rías Galegas. Con esta proposta, aprobada sen ningún voto en contra e a abstención do PSOE, o Senado manifesta o seu apoio á petición trasladada pola Xunta instando ao Goberno Central a aprobar esta declaración ante a alta mortaldade de bivalvos rexistrada tras os temporais. En Pontevedra están a piques de finalizar as obras dos viais perimetrais da Praza de Barcelos. Non haberá ningunha inauguración oficial por mor do inicio da campaña das eleccións europeas. O domingo procederán ao pintado dos viais e das sinais. Nestes momentos están a rematar a conexión de gas dun edificio da zona. O Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza está decidido a devolver a vida ao gastroespazo da Praza de Abastos de Pontevedra. Hoxe celebraron unha das actividades enmarcadas no acordo co Concello Pontevedrés, unha degustación de receitas preparadas con produtos que se poden atopar no mercado na primavera. Ofreceron 30 prazas e colgaron o cartel de completo. O Auditorio de Ribeira abrirá as súas portas o 15 de xuño cunha programación de luxo. Ata mediados de xullo desenvolveránse espectáculos de música, teatro e danza de primeiro nivel. Unha das actuacións máis agardadas vai ser o 18 de xuño a cargo da Orquestra Sinfónica de Galicia. A intención do Concello é facer desta instalación un referente cultural en toda a comarca. E os concellos de Ribadumia e Cambados únense pola quinta edición do torneo de ximnasia rítmica que organiza o Club Gran Lleté. A cita vai ser no pabillón municipal da Senra en Ribadumia este vindeiro sábado. Ali daránse encontro unhas 250 participantes chegadas de diferentes puntos de Galicia. Con todo isto arrancamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E comezamos no mar porque, a pesar da fonda crise que azouta o sector marisqueiro, o traballo non para e os pósitos continúan traballando de cara á mellora da productividade nas súas concesións. É o caso da Confraría de Pescadores de Rianxo, que segue realizando tarefas de rexeneración e limpeza dos seus bancos marisqueiros. Estas actuacións buscan que as praias estean nas mellores condicións de cara ás futuras campañas extractivas. Fai un par de meses labrouse toda a concesión cos tractores da cofradía máis do Concello, que se temos hai un acordo aí co tema dos tractores. Non máis que a flote, o que vamos a mirar a raíz deste mes vaise mirar o tema de limpiezas. Vaise mirar como están os bancos, se é necesario facer limpieza ou non, tomarase a opción de poder limpar ou non en base aos muestreos que se realicen. O que si está claro que temos que limpar, senón de cara ao ano que ven vamos a estar igual co mesmo problema. En setiembre a idea é labrar, como todos os anos, volver a labrar o que é os bancos da flote e os da pé, incluso tamén. A baixa productividade hai que engadirlle tamén o problema do furtivismo, que continúa. Segundo o patrón maior rianxeiro, os ilegais seguen a acceder aos areais con total impunidade. Miguel Ángel Iglesias insiste en que a Consellería do Mar debe meter man dunha vez neste problema, pois sabe de sobra o destino deste marisco extraído de forma ilegal das praias. Hai grupos de 8, 9 que veñen a quitar cría, veñennos a quitar todo canto hai, levan todo, hasta incluso levan as pedras, e depois escollen en terra e deixan todo tirado por terra. E iso vai para os parques, é que non ten outro destino. É que iría o que nos están a roubar. É que ao final, se non se lle mete mano a ese do furtivismo e dos parques, é que ao final estamos abocados a que estamos traballando para os parquistas. E iso dunha por todas a Xunta ten que empezar a meterlle mano. Así como unha batea ten unha produción X kilos, máis menos,
a altura de cordas aos que se pode dar unha corda, pois o normal que un parque, os biólogos sabrán que cantos individuos pode haber por metro cuadrado para que sea viable o parque, dará unha cantidad concreta, o que non pode sobrepasar esa cantidad. Eso é que é de sentido común, e se temos mortaldad, a maioría das cofradías, como Carril, como nós, os parques terán que ter unha mortaldad. O que non pode ser é que estean sacando marisco a día de hoxe, cando hai unha mortaldad tan grande en todas as rías. É que nós non entendemos a situación. Bueno, pois seguimos falando do marisqueo. O PP sacou adiante unha emenda no Senado para instar o Goberno a declarar zona catastrófica as rías galegas afectadas polos temporais. Demandan axudas directas pros mariscadores que tiveron que cesar a súa actividade ante a mortaldade do bivalvo. Os senadores do Partido Popular conseguiron introducir unha emenda á iniciativa presentada polo Grupo Plural no que se integra o BNG para solicitar a declaración de zona catastrófica nas rías galegas. Con esta proposta aprobada sen ningún voto en contra e a abstención do PSOE, o Senado manifesta o seu apoio á petición trasladada pola Xunta o pasado 20 de decembro, instando ao Goberno Central a aprobar esta declaración ante a alta mortaldade de bivalvos rexistrada tras os temporais. O senador José Manuel Balseiro, encargado de defender a emenda, lembrou que a Xunta foi a única administración que habilitou axudas directas para apoiar os mariscadores. A única administración que en este momento puso algo sobre la mesa fue la Xunta de Galicia. El Gobierno Central pues no puso nada sobre la mesa y lo único que hacemos es trasladar una petición que ya hizo en el año 2023 el Gobierno de Galicia al Gobierno de Estado para que declare zona catastrófica lo que está a ocurrir con el marisqueo en Galicia. A declaración de zona catastrófica, que si se aprobou noutras rexións de España, permitiría habilitar axudas para compensar as perdas aos mariscadores e adoptar medidas como aprazamentos ou exención de cotas á Seguridade Social que contribúan á recuperación do sector a medio prazo. No estamos a pedir nada que no se pueda hacer. En otras partes del territorio ya lo tiene hecho el Gobierno del Estado y no entendíamos tampoco y no entendemos por qué esa discriminación hacia Galicia. Máis política, os alcaldes socialistas do Salnés manifestan a súa profunda decepción e preocupación ante o que consideran falta de resultados concretos da reunión entre o presidente da Mancomunidade e a conselleira de Medio Ambiente. Din que a inacción e a falta de propostas por parte do presidente resultan inadmisibles e veñen a refrendar, apuntan, as manifestacións da anterior presidenta sobre o secuestro que o PP ten sometido a Mancomunidade. Entenden que desa reunión coa conselleira agardábase que David Castro abordase con propostas firmes as necesidades urxentes de ampliación da estación de auga potable que abastece a comarca. O mesmo ocorre, engaden, no referente á condución de abastecemento do Grove e conclúen indicando que o Salnés merece unha xestión eficiente que dé a resposta ás necesidades da cidadanía. Bueno, pois sobre a Mancomunidade do Salnés tamén se pronunciou hoxe Telmo Martín. O alcalde de Sanxenxo non quixo mollarse sobre estas críticas do Partido Socialista ao novo goberno comarcal do PP. Iso sí, o Popular defende que para despolitizar o organismo comarcal o ideal sería establecer unha presidencia rotatoria entre os concellos para centrarse no que realmente importa. A min gustaríame que unha mancomunidade funcionara como funciona Europa, que fora unha presidencia rotativa e que fora non de por mandato de estar votando e elegindo un tal, que fora por non sei se 2 anos, pero que rota, que lle toque como queira, e cando lle toque, Sanxenxo tocaría 2 anos, o Grove 2 anos, a Meaño 2 anos, a Villa García 2 anos. Ese é o que para min sería unha cousa máis, digamos, máis actual, copiar un pouco do que é Europa en si, que ao final, non sei se me explico, fixen aí un símil tal, é o que me gustaría, por lo tanto, entrar noutras cousas tal non ten sentido. A mancomunidade non pode ser para facer política, ten que ser para facer unión entre os concellos e facer as cousas que nos beneficien a todos. Esa é unha mancomunidade, porque pode máis hasta a Deputación de Pontevedra. Sanxenxo estuda a creación dun aparcadoiro disuasorio con autobuses lanzadeira. É un dos titulares que deixa o almorzo informativo que organizou esta mañá o alcalde da vila, coincidindo co primeiro ano da súa reelección. O rexedor fixo balance dos proxectos xa rematados e doutros que están en proceso, como son o do mercado de abastos ou a creación dunha plataforma única en Silgar. Con todo, Telmo Martín avanza que este será un mandato cun forte impulso aos servizos sociais.
O goberno local de Sanxenxo cree que este primeiro ano do novo mandato foi superado con boa nota. Esta mañá o alcalde fixo balance destes 12 últimos meses nun almorzo informativo. Malia os desafíos económicos, Telmo Martín di estar satisfeito co traballo do seu equipo. Sobre a mesa, un balance con 29 proxectos que son xa unha realidade ou están a piques de rematar. O rexedor pon o foco nas actuacións de carácter social porque avanza serán un dos grandes piares deste mandato. Este mandato vámonos a volcar moito con un tema que creemos que necesita, que é o tema social, a política social. De feito, cambiamos na concejalía, fixemos aí os cambios, porque é unha concejalía que leva os temas sociales, sobre todo para a xente maior, onde estamos moi volcados. Hai que ter en conta que este ano incrementamos, eu creo que é desde o Concello casi 600.000 euros, notado que é, por exemplo, na axuda no fogar. No referente ao servizo da axuda no fogar, Martín salienta que o Concello está poñendo este ano 1,3 millóns de euros, cun incremento de orzamento en máis de medio millón, dobrando a capacidade de atención e roldando xa as 150 familias. Aproveita para lamentar que os concellos teñan que facerlle fronte cun gran esforzo a competencias impropias. Reivindicar dunha vez por todas o que ten que ser a segunda transición económica en España ou financiera, que é tender máis aos concellos. Non pode ser que todos os cartos vayan para as autonomías e para tal, por grandes concellos, e non vayan pos concellos. En o capítulo de obras, o alcalde salienta unha que está neste momento en execución, o novo mercado de Sanxenxo. Estamos agora coa fase máis dura, digamos, porque é obra negra que se fai soterrada, con moitos problemas, pero afortunadamente estáse rematando o que xa toda a excavación, e esperemos eso, que a finales de xuño ou así estén un pouco mellor en condicións de, polo menos, non facer tanto ruido. Non vai estar rematada esa primeira fase, nem moito menos, pero para nós esa é unha obra moi importante. Tamén dá detalles sobre a creación da plataforma única no Paseo de Silgar. Cun investimento de máis de 600.000 euros, o proxecto está agora en fase de licitación. Cuns prazos moi axustados, o plan do Concello é que estea lista durante o mes de xuño, ás portas xa da campaña de verán. Esa obra, se empeza a primeira semana de xuño, vai se terminar sobre o 20 de xuño. Nós dicimos que se está o 30 de xuño, para nós xa é unha satisfacción. Esta é unha obra moi necesaria, é unha obra que vamos a ter, xa lle digo tamén aos compañeros, xa o saben, vamos a ter moita crítica, pero nós facemos as cousas a pesar da crítica, porque sabemos que o resultado final vai en ben do beneficio, do interés xeral, do beneficio de todos. A chegada do verán tamén apura o goberno local para buscar solucións ao problema de falta de aparcadoiros en Sanxenxo e Portonovo. Telmo Martín marca como data límite o 30 deste mes de maio para buscar alternativas. Sobre a mesa, un novo parking disuasorio con autobuses lanzadeira. Estamos traballando moi fuerte nese tema, vai haber un parking disuasorio moi importante e vai a ter transporte, van a ter de todo para que a xente poida vir a Sanxenxo cómodamente, non solamente os visitantes, senón os traballadores que traballan sobre todo no ramo da hostelería no verán, nos 2 meses importantes que son xullo e agosto. Tamén co prazo límite as obras do Boulevard de Portonovo, que o alcalde confía que estean rematadas no próximo mes de xuño. A plataforma Stop Desafiuzamentos do Barbanza faise eco do caso de 2 familias en situación de vulnerabilidade a piques de perder a súa vivenda. No primeiro caso, o Instituto Galego de Vivenda e Solo e a Oficina da Valedora do Pobo están a traballar para evitar o desafiuzamento dunha familia de Ribeira con 2 menores, sinalado pro próximo 30 de maio. Atópanse en conversas co Grupo Santander para suspender a toma de posesión, dando unha marxe prudencial para poder atopar outra vivenda de alugueiro. Por outra banda, a Valedora do Pobo traballa tamén na busca dunha alternativa para unha familia de Boiro integrada por unha nai e un fillo menor de idade con escasos ingresos. A falla de vivendas a disposición da Xunta para facilitar o realoxamento das familias vulnerables supón un grave problema na comarca do Barbanza. Identificados 2 mozos pontevedreses por empregar billetes falsos para pagar aos comerciantes na festa de Fátima en Campelo, no concello de Poio. Un deles é menor de idade. Segundo a policía local, empregaron 2 billetes de 10 e un de 50 euros. Foi un vendedor quen deu a voz de alarma e os axentes deron cos rapaces cando estaban intentando cambiar outro billete falso. Dende a policía apelan á colaboración cidadá para localizar as outras persoas que puideran ser víctimas desta estafa. As dilixencias xa foron trasladadas ao xulgado de Garda e a Fiscalía de Menores. Os billetes pola súa banda foron intervidos para ser analizados.
de Poi a Pontevedra porque ali están a piques de finalizar as obras dos viais perimetrais da Praza de Barcelos. Así o anunciou hoxe o alcalde da cidade. Lores explicou tamén que, a pesar da importancia desta intervención, non vai haber ningunha inauguración oficial por mor do inicio da campaña das eleccións europeas. Os traballadores están estes días a dar os últimos retoques ás obras. O domingo procederán ao pintado dos viais e das sinais. Nestes momentos están a rematar a conexión de gas dun edificio da zona. Así as cousas dentro do Concello apuntan que non dan por finalizada a reforma da Praza de Barcelos. Para facelo, agardarán a coñecer o proxecto definitivo de conexión con Santa Clara para que a actuación sexa coordinada, din, e global. A nós parecenos un proxecto importante porque queremos que esa conexión sea unha conexión o máis digna posible. Falamos coa Diputación porque temos interese en que se coordinen eses traballos. Polo tanto, máxima colaboración, mesmo colaboración económica, non? Para facer esa conexión de Barcelos. E a partir de aí, unha vez que este definido os níveis, porque falase de que si vai ser soterrado para non tocar o muro, etc., pois a partir de aí faremos actuacións complementarias na superficie da praza. E tamén en Pontevedra o PP acusa o Partido Socialista de mentir á veciñanza. O seu voceiro Rafa Domínguez e a concelleira e senadora Pepa Pardo fixeron pública a resposta do Ministerio de Transición Ecolóxica sobre o proxecto Pontevedra Flúe. En febreiro, Pardo preguntara ao Ministerio sobre a existencia dunha partida comprometida de 25 millóns de euros a cargo dos fondos Next Generation para esta estrategia, tal e como anunciaran os socialistas. Dende Transición Ecolóxica aseguran que non existe tal partida. Pues bien, ya tenemos la respuesta y la respuesta es que ha sido una gran mentira. No hay partida presupuestaria alguna de 25 millones de euros. Es decir, el PSOE ha mentido a todos los pontevedreses. No existe oficialmente un convenio, un acuerdo marco entre este Gobierno, yo creo que es algo que no se le escapa a ninguno de los presentes, entre el Gobierno del BNG, del Concello de Pontevedra, y el Gobierno central. Esa gran estrategia no era estrategia ni era nada, ha sido la gran estafa del PSOE, ha sido su recurso cada vez que hemos tenido unas elecciones. A resposta do Ministerio á pregunta do Partido Popular data do mes de abril. Nela explican que Transición Ecolóxica asume con cargo os seus orzamentos aqueles proxectos que, en materia de costas, contribúan a garantir a integridade física do dominio público marítimo terrestre. En o caso concreto de Pontevedra, explican que poderían encaixar aqueles proxectos que cumpran estes requisitos e obxectivos. Xa a principios de febreiro, o alcalde de Pontevedra preguntara por estes fondos á ministra Teresa Rivera no encontro que mantiveron en Madrid. Segundo explicara Miguel Anxo Fernández Lores, Rivera aseguráralle que non tiña ningunha partida económica para esta iniciativa. A estrategia Pontevedra Flúe foi presentada polo Partido Socialista a finais de 2022. Ribeira estreará por todo alto o seu novo auditorio cun concerto da Orquestra Sinfónica de Galicia. Ampliamos despois da publicidade. Continuamos aquí nas Novas, en Canal Rías Baixas. A delegada territorial da Xunta na provincia da Coruña realizou unha visita institucional ao Concello de Porto do Son. Ademais de repasar algúns dos investimentos autonómicos no municipio, Belén do Campo recolleu algunhas solicitudes formuladas polo alcalde, entre as que destaca a necesaria dotación de chan industrial. Foron moitos os temas abordados pola delegada territorial da Xunta e o alcalde na súa visita a Porto do Son. Entre os principais, a necesidade de dar o pulo definitivo ao parque empresarial do municipio, que leva anos co chan industrial esgotado. Un polígono singular que contará coa colaboración do arquitecto David Chipperfield para marcar o camiño futuro do deseño dos parques empresariais galegos. Vai participar o arquitecto Chipperfield no desarrollo do parque empresarial de Porto do Son, que vai ser un parque singular a través da Fundación Ría, e queremos facer algo distinto, algo que marque os futuros parques empresariales de Galicia, non? E despois, cosas pequenas, o mantenimiento dos núcleos,
estamos licitando o tema a través da CADER, pois o plan de mellora de camiños, vamos a licitar tamén agora o Fondo de Compensación Ambiental e estamos con os mantenimientos das parroquias. Na xuntanza trataron ademais outros investimentos previstos no Concello Sonense en materia de educación, que implicarán melloras en varios centros educativos, á espera da construción do novo colexio de Portosín, que podería ser unha realidade en 2 anos. No ano 2023 hai que destacar que máis de 1 millón de euros investiu a Xunta de Galicia neste Concello, e agora mesmo, temas vamos a seguir falando de novas actuaciones que se van a facer. No eido educativo é importante os investimentos que se van a facer en torno un 453.000 euros que se vai a facer dentro dun CEIP, e estamos traballando de cara a ese novo CEIP de Portosín, unha necesidade que así trasladou tamén o propio alcalde, o conselleiro de Educación, e que vamos a ver que nun futuro próximo esa sea esa nova realidade. A alcalde delegada analizaron tamén outras cuestións, como as dificultades para a contratación de socorristas que impide a solicitude de bandeiras azuis para os areais sonenses ou os avances en materia de saneamento que repercuten notablemente na calidade das augas. E a Asociación de Empresarios de Ribeira pide ás distintas administracións implicadas que colaboren de forma activa e conxunta para que o futuro polígono industrial de Pedras Vermellas sexa unha realidade a maior brevidade de tempo posible. A través dun comunicado, dende a patronal alúdese o anuncio de volver a retomar o vello proxecto do macropolígono compartido polos concellos da Pobra e Ribeira. Para a entidade, esta non sería a opción máis aconsellable nestes momentos, apostando de xeito enérxico polo parque empresarial que decidiu promover o Concello na zona de Palmeira. Dende a asociación aseguran que seguen a traballar para conseguir financiamento e abaratar así os posibles custos da obra para que non se dispare o prezo do metro cadrado de terreo. A entidade que preside Francisco Martínez anunciou tamén que ten previsto convocar unha reunión de socios para finais do vindeiro mes de xuño para dar conta das labores realizadas a este respecto e avanzar tamén noutras demandas do empresariado local, como é o caso da construción da circunvalación. Cambiamos asunto. O Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza está decidido a devolver a vida ao gastroespazo da Praza de Abastos de Pontevedra. Hoxe celebraron unha das actividades enmarcadas no acordo co Concello Pontevedrés, unha degustación de receitas preparadas con produtos que se poden atopar no mercado na primavera. Ofreceron 30 prazas e colgaron o cartel de completo. O reloxo está a piques de marcar as 12:30 e a cociña do posto que o Carlos Oroza ocupa no gastroespazo da Praza de Abastos de Pontevedra bule de actividade. Alumnos de primeiro encargaránse da degustación que hoxe ofrecen a un grupo de 30 comensais. Estamos abrindo un pouco as portas para a xente que nos conozca e que vexa que estamos facendo as cousas con reales para que os chavales, cando acaben, teñan un posto de traballo e vean capacitados. A temática desta xornada é a cociña con produtos de primavera, pero moi importante, todos teñen que ser do propio mercado pontevedrés. Un pouco da filosofía ahora do centro, que levamos practicando xa bastante tempo, que agora se fala moitísimo de produto local, produto de temporada, kilómetro cero, que fala todo o mundo, e sobre todo comercio local. Entonces esa é a idea que se está traballando esta semana. Empanada de millo e trigo con hortalizas, croquetas de moluscos, peixe rebozado con allo e perexil e maionesa de lima, albóndegas con patacas novas, macedonia de froita con queixo fresco e granizado de menta é a proposta da que hoxe gozan os comensais. O menú é cerrado, que explicamos a xente os produtos que son propios nosos do mercado, entendemos que iso é calidad. Sendo humilde, porque non damos dispendios, pero sí calidad porque é frescura. Para esta actividade, a parte central do gastroespazo colle forma de comedor dun restaurante. Ademais de cociñar, será tamén o alumnado quen se encargue do servizo. Os rapaces van sacando a comida, eu dirixos un pouco para que vaya todo un pouco organizado. Creo que esta actividade é perder o medo ao público. O Carlos Oroza comezou a organizar estas degustacións en abril. Fan 2 por semana e explican que aquí gaña todo o mundo, o alumnado, os praceiros e, por suposto, os asistentes. Na escola ao final damos de comer, pero aos profesores e aos alumnos. Así vemos a xente, por lo menos temos un pouco máis de confianza con nós, porque se non... Claro, venen 30 personas coa reserva previa feita, pero é que todos os días nos aparecen 15 ou 20 máis que venen preguntar. Derivas a Fervella ou derivas a Javio de Olmos Gastrobar. Entonces un pouco se genera esa cousa de que, bueno, estamos nós,
si sobra o que temos nós, outra xente vai a vivir do que nos sobra a nós, e eu creo que estamos todos contentos. Bueno, un día vinimos acá a visitar el mercado, los encontramos ahí que conocemos a la gente y nos propusieron anotarnos para venir a esta visita, a esta degustación. Pues ayer estuvimos comprando abajo pescado y luego nos dijeron que se hacía arriba y entonces dijimos, pues vamos a probar. Que nosotros en Navarra también hay una escuela de cocina y solíamos ir, y de ahí salió el tema. Para participar nunha destas degustacións é imprescindible contar con reservas. Se non queren perder a seguinte, estean atentos e garden a súa praza na web do centro. O Auditorio de Ribeira abrirá as súas portas o 15 de xuño cunha programación de luxo. Ata mediados de xullo desenvolveránse espectáculos de música, teatro e danza de primeiro nivel. A intención do Concello é facer desta instalación un referente cultural en toda a comarca. O Concello de Ribeira programou un intenso mes de actividades de mediados de xuño a mediados de xullo para encher de contido o novo auditorio. O día da inauguración, o sábado 15, celebrarase un acto institucional de apertura co concerto da Orquestra de Cámara Galega e previa animación de rúa. O domingo 16 os nenos serán os principais protagonistas co musical infantil O Mundo Máxico de Pinocho. Este acto inaugural será o día 15 de xuño cunha Orquestra de Cámara Galega onde tamén haberá unha animación de rúa para todas as persoas que estean agardando para poder entrar a ese auditorio novo de Ribeira. Tamén haberá unha extensa programación infantil onde contaremos con espectáculos de educateatro e ademais dun teatro cómico xestual para adultos ou, por exemplo, espectáculos de circo como é a compañía Illana. O martes 18 terá lugar unha das actuacións máis agardadas a cargo da Orquestra Sinfónica de Galicia por primeira vez en Ribeira. Vamos a poder contar por primeira vez cunha orquestra sinfónica como é a galega que ten un nivel conocido mundialmente e que permitirá que todos os veciños podan asistir a un espectáculo desta magnitud. Ao longo de todo o mes seguirán a desenvolverse espectáculos musicais, de teatro, danza ou mesmo circo, pero as actividades non rematarán a mediados de xullo, senón que a intención do grupo de goberno é deseñar unha programación estable para converter a Ribeira nun referente cultural. Como institución pública y como gobierno local debemos promover la creación de nuevas dependencias municipales para ofrecerle al conjunto de la ciudadanía mayores prestaciones, pero de nada sirve si estas carecen de contenido. El cartel que les traemos a todos ustedes para esta inauguración no se quedará aquí, dado que daremos a este edificio para que cobre vida y para ello nada mejor que con eventos de calidad a lo largo de todo el año y que atraigan a más público. Todas as actividades serán de balde e poderán retirarse as invitacións unha hora antes do comezo. Agás no acto inaugural, o que se accederá por orde de fila. Cambados acollerá na fin de semana do 7 e 8 de xuño unha dobre proposta musical. Por unha banda, a cuarta edición do Xacobeo Percute e pola outra, a primeira do Agora Percufest. O venres escoitaremos grupos de percusión e solistas e o sábado un sambódromo de batucada e varios grupos. Será no Xardín do Pazo Torrado. O día 7, por primeira vez, un festival máis profesionalizado, na cual vai a ser unha loa aos timbaos e que ven un grupo de Alicante e que vai a ser de música de moi alta calidad. Xa o ano pasado tiveron unha actuación máis suave, pero este ano van a ser importantes no desenrolo desta actividade. E o día 8 facemos o Batucada Percute, Batuque Percute, que se estaba facendo por toda Galicia, un ano en un sitio, un ano noutro, hasta que fai 4 anos se fixo en Cambados e xa nos soltamos. A verdade é que todo o mundo quedou moi contento con como se desarrollou aquí, como se organizou, e entonces levamos xa pola 4ª edición. Todo preparado en Ribeira para acoller esta fin de semana o Torneo Internacional de Fútbol Base con Galsa. Na edición deste ano participarán 45 equipos de categoría Benxamín e Alevín. Ademais dunha nutrida representación de clubs galegos, no torneo participarán tamén equipos a nivel español, co Real Madrid xa confirmado, así como a nivel internacional, con clubs chegados dende Portugal e Francia. O torneo terá ademais un marcado carácter solidario, xa que todos os fondos recadados irán destinados á Fundación Aladina de
e apoio aos nenos con cancro. Desde a organización agradecen tamén a gran implicación de numerosas empresas da comarca que coa súa colaboración fan posible a celebración deste torneo con Galsa e Ramiro Carregal, este último a título persoal, como principal patrocinadores e o adestrador Iago Iglesias como padriño do evento. Os concellos de Cambados e Ribadumia únense pola quinta edición do torneo de ximnasia rítmica que organiza o Club Granllete. A cita vai ser no pabillón municipal da Senra, en Ribadumia, este vindeiro sábado. Dende as 4 da tarde ata as 8:30 do serán, ali daránse cita unhas 250 participantes chegadas de diferentes puntos de Galicia. Por suposto, un grupo destacado delas proceden do Club Cambadés que organiza a actividade. A xornada rematará cunha gran sorpresa que esta mañá as organizadoras resistíronse a desvelar. Somos concellos limítrofes, concellos irmáns que, bueno, pues, cando é necesario, pues, nos temos que axudar para este tipo de actividades, este tipo de eventos. Este tipo de eventos son moi importantes. Estamos falando dun evento que veñen aproximadamente unhas 250 participantes e podemos alcanzar entre 750 e 1000 persoas aproximadamente de público que poden pasar por aquí, por Ribadumia. Temos que colaborar, o deporte é o que move tanto economía como toda a mocidade das nosas vilas. Entón, moitísimas gracias de novo e espero que todo o mundo veña a acompañar e a disfrutar da gimnasia rítmica ao pabillón de Ribadumia. Sin ningún dos dous concellos isto non sería posible e animámosvos a todos a pasarvos por Ribadumia este sábado a partir das 4 da tarde. Contaremos, como ben dixo o alcalde, con 250 ximnastas de toda a comarca do Salnés, de Pontevedra, de toda Galicia, desde os 4 anos ata unha sorpresa moi especial que habrá sobre as 8 da tarde que vos animamos a vir para que descubrades que a ximnasia ao final é para todos os públicos. E Vilagarcía viviu onte o Día Grande de Santa Rita. Milleiros de persoas inundaron a cidade nunha xornada festiva coa procesión como o evento máis multitudinario do día. Tamén tivo unha afluencia masiva a Feira Celta instalada no Parque da Xunqueira, que viviu tamén un dos seus mellores días. Ademais, tamén dúcias e dúcias de persoas na contorna de Vistalegre, onde os postos de rosquillas, churros ou no toldo do polvo ou o churrasco. Hoxe celebrase o Día do Neno coas atraccións na zona TIR como principal reclamo. Nesta xornada, os carruseis ofreceron un prezo reducido. Dando un paseo pola Santa Rita de Vilagarcía, poñemos hoxe o punto final ás novas do día.